pois ali coincidín con alguén da Radio Galega, con José María Fernández Pazos, que estaba empezando un programa de tecnoloxía que estaba e como falando, eu estaba ao tanto da actualidade tecnolóxica, dixo, por que non colaboras con nós e falas que ten un tiños por teléfono unha vez a semana e nos contas un pouco que hai pola suma pola rede e porque que inventos novos hai e demais. Eu empecé a colaborar así e chegou un momento no que eu estaba trabalhando unha empresa que era dedicada precisamente a internet e o día 25 de xullo pillou por semana e tiña tempo libre e dixe, a ver, por que non facemos unha página web na que ponemos os contidos que ponemos na radio simplemente porque decía isto de http://www.com era un rollo así, podíamos dicir ides a código0.com e le des aí a chance e navegadores aí nesa nova pois simplemente con esa intención creamos unha página web que empezou poñendo un par de cousas de día, non era moita máis información, pero deu xa por facer un par de cousas que non facía máis xente así de ese sector aquí en Galicia, que era un boletín por correo electrónico diario, con algunhas novas, e despois, unha vez a semana, facíamos un PDF de 4 follas, na que se resumía o contido, e así unha xente, pois se quería estar máis o día, pillaba o diario, outros pillaban o semanal. E por sorpresa, chamamos un día a xente da Asociación de Enxeñeros de Comunicación de Galicia, dicindo que nos querían dar un premio como iniciativa empresarial. Pero se nos, non somos empresa. E nos levaron ali, e tal, unha vez xuntados os colaboradores do programa, ali na cena dos telecos, pois xa, non, se din que é iniciativa empresarial, igual é que facer unha empresa. Xa, pois, podemos mirar de facer unha revista para. E o que se nos ocorreu foi, onde poder facer unha revista cada 2 meses, pero só imprimir se tiñamos os cartos de publicidade, xa, aí, palmando, pasta en guerra. Nos entendemos, buscábamos a publicidade, unha vez que xuntábamos, íbamos e imprimíamos como o diario, bueno, revista gratuita, repartíamos por os centros de ensino, bibliotecas, e nos unha oportunidade na sección informal. O detalle é chegar a xente, e sempre con compromiso dos nosos contidos, que están en galego, para ter unha doble función. Unha parte é o de achegar información sobre a tecnoloxía en galego, ou seja, que os contidos en galego non sexan só en cultura e en opinión, e logo tamén por o efecto de que hai cousas en Galicia neste sector e dadas a conocer. En realidad que había moitos proxectos. Naquel momento, en lo que parte de Vieiro, salió, por exemplo, en Xeve, un buscador en galego. E dentro de empresa de Vieiro tamén, era unha empresa de bueno, foi para o rei Ulo, o lembrarse que, o intento de fazer, non se pode dizer, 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 e logo tamén unha máis diagética cítica tamén era tamén outro directorio, o sea, proxectos, había moitos e interesábanos talos un pouco a conhecer, e claro, que non desde que está esas cousas, era todo iso. O que foi unha mágoa foi que segundo nos, nos íbamos establecendo como algo máis fixa no tempo en boa medida porque dábamos unha información que o ser de tecnoloxía